O Comité de Coordinación Policial Ante Incendios acorda intensificar a vigilancia e control nas zonas de maior actividade incendiaria. Así se determinou esta mañana a reunión do Comité de Coordinación Policial Ante Incendios, no que participou a conselleira do Medio Rural Ángeles Vázquez e o delegado do Goberno en Galicia, Santiago Villanueva. Nesta asuntanza acordouse intensificar as labores de vigilancia nas zonas de maior actividade incendiaria e fixose tamén unha avaliación dos lumes máis virulentos dos resustrados este verán, analizando a súa causalidade, así como as perspectivas en canto á evolución de cara ao que resta da campaña de perigo alto de incendios. Ao remate da asuntanza, a conselleira do Medio Rural sinalou que se fixe unha análise do número de lumes e das zonas de maior actividade incendiaria e a partir de aí analízanse as estrategias a levar a cabo. E a partir de aí, pois, pedir, por un lado, a colaboración cidadá, por outro lado, a prudencia, a prudencia que temos que ter, eh, pois, cada vez que visitamos o monte, pero tamén a xente que vive no rural eh, continuar insistindo que é fundamental as franxas de seguridade eh, e esa é unha obrigación de todos e de cada un dos propietarios o que hai que unir tamén pois, eh, a obriga que temos nós de facer un control e a obriga eh, que teñen pois, as administracións máis diretas como son eh, os concellos. Eh, e sin máis, bueno, que o operativo siga funcionando como está funcionando a todo de agora Eh, con esa puntualización, temperaturas máis altas, humidade máis baixa, eh os ventos seguen a soprar en certas zonas e falta de auga en certos puntos. A conselleira destacou que o operativo está funcionando moi ben e perfectamente coordinado e pediu unha vez máis a colaboración cidadá e prudencia ao achegarse ao monte, así como por parte da xente que vive no rural insistiu en cualificar como fundamentais as franxas de seguridade e reiterou neste sentido a obriga de todos e cada un dos propietarios e das diferentes administracións con competencias, en especial as máis próximas aos cidadáns como son os concellos. Pola súa parte, o delegado do Goberno en Galicia reafirmou o apoio e compromiso dos corpos e forzas de seguridade que están actuando dunha forma moi intensa na loita contra a actividade delituosa e incendiaria explicou que se van a intensificar as súas intervencións que se veñen realizando durante todo o verán en distintas zonas de Galicia. Lembrou, ademais, o importante operativo disposto que integran case 3.000 efectivos da Garda Civil, Policía Autonómica e Policía Nacional destinados de forma directa e indireta aos incendios forestais.